Nós somos de Protección Civil do Concello do Rosal, estamos realizando un recorrido polas parroquias e os barrios do Concello cada 2 días para axudar a quen necesite algunha cousa e ao mesmo tempo tamén a concienciar a xente do que como se teñen que comportar e repartir incluso mascarillas e guantes a quen os necesite. Estamos levando tamén ás persoas que padecen de Parkinson uns cuadrantes, non? E tamén aos colegios, os profesores dos colegios tamén de Tabagón e Goián, pois tamén os papeles para os rapaces. Isto tamén o reparto de alimentos de Sostumiño as persoas sin recursos aquí no Rosal o estamos levando Protección Civil, estamos facendo o reparto de Protección Civil cada 15 días, os sábados, en principio tamén moi ben, vamos 4 voluntarios, estamos facendo o reparto que faíamos antes os voluntarios de Sostumiño, agora está facendo eu, pois isto, estamos facendo os voluntarios de Protección Civil do Concello. Aquí na agrupación do Rosal levamos 3 anos, en fin, estamos levando bastante ben, en principio somos 8 voluntarios, un activo, tamén necesitaríamos que a xente, a xuventude ou así, pois apuntara, viñeran aquí a Mata, onde temos a base, e se apuntaran para ser polo menos uns poucos máis, porque moitas veces en algúns operativos pois non chegamos o suficiente para cubrir os postos que nos solicitan, porque actuamos aquí no Rosal, actuamos en Oia, cando nos solicitan en Oia temos bastantes operativos tamén, aunque agora pola situación que estamos a pasar pois non estamos facendo así moitos operativos, pero en principio nos gustaría que algún máis voluntario se apuntara aquí no Concello, porque isto é moi interesante, pasamos todos moi ben e somos un grupo que nos levamos todos perfectamente. E iso sí que a ver se a xente se anima, principalmente a xuventude se anima para apuntarse á Protección Civil.